muy especial porque va dirigida ao centro ourensano. Por tanto, os que non sexan de Ourense van ter que disculparme, pero eu sendo ourensano, como son, bueno, e aquí puxe, eu vou te dicir de ter razón. Bueno, pois pues, xa, gracias, por tanto, non. Emocionado visito o centro galego ourensán de Montevideo, onde a ourensanía está a flor de pel. Puden comprobar ademais a xenosidade da xente que emigrou e que permitiu que hoxe teñamos unha Galicia desenrolada. A ourensanía é un sentimento que une a todos os ourensáns. Somos poucos, pero moi creativos. Dise que somos capaces de escoitar como medra a erva. Eso é andar pola vida dun xeito singular. Moitas gracias por todo o que fixeron por nós e por Galicia. Sempre en deuda con todos vós. E que firmo, pois dedico ya a todos vostedes, saúde e sorte, e firmo como Miguel Ángel Santalice Vieira, presidente do Parlamento Galego.